Redos patrocina este espacio. Amigas e amigos, aquí comeza unha semana máis o Xornal Escolar. Imos comezar cunha actividade moi animada, o Seminario Intercentros de Danza e Música Tradicional que organizou o CFR de Ourense e que reuniu a centos de escolares de toda a provincia. Hoxe estamos aquí para pechar unha actividade que levamos facendo todo o curso dende o CFR de Ourense e que trátase de levar ás aulas de secundaria a danza tradicional galega. Participaron 5 centros da comarca da provincia de Ourense. Trátase de que os rapaces entren un pouco neste mundo da danza tradicional, participen de xeito así lúdico nesta actividade así grupal. Nosos centros fomos traballando esta danza de forma individual e este é o día que nos juntamos todos para compartir. Hoxe estamos facendo unha danza de paus que levamos practicando todo o ano no instituto e reunímonos de varios institutos de Ourense para bailala todos xuntos. Hai partes máis fáciles, hai partes máis difíciles. A máis difícil podería ser unha parte do final na que hai que cruzarse ou un debuxo que a moita xente lle sale mal, pero ao final conseguimos aprender. Estamos facendo unha danza de paus que aprendimos na clase de música coa miña profesora que se chama Eva. Xuntamos colexios para interpretar aquí. Xa é o segundo ano que interpretamos unha danza. Eso, que é moi divertido para interactuar con outros colexios. A experiencia é moi bonita. Ao principio costa un pouco, pero despois, acabas te adaptando e unha vez que aprendes xa é moi fácil. Traballamos en grupo, tamén unha experiencia moi bonita para aprender unha cousa nova e para colaborar todos nun grupo. Paréceme que é moi bonita. Acabo disfrutando e para chegar aos rapaces máis novos é perfecto. A min gustame moito para ser a primeira vez que a fago e pareceme moi divertida. Conoce xente e, Me parece moi guai. Está moi chulo aprender algo que es aquí en gallego e, sí, es unha experiencia moi diferente. Moi ben, aprender a cultura e a danza gallega me gusta. Eu teño a sorte de traballar tamén nun centro do rural, que sempre como que este tipo de actividades son moi ben recibidas, pero en xeral aquí hai moito alumnado do IES do Couto, por exemplo, e a verdade é que moi ben, estamos moi contentos e contentas. Isto comezou todo porque di un curso no CFR de Ourense, aí para docentes de secundaria, moi guai. E a verdade que teñen un grupo moi chulo porque desde o primeiro momento quixeron como organizar algo xa en base un pouco ao que podían facer co alumnado. E isto, digamos, que é a materialización un pouco dese curso. Nos preparamos unha danza de paus que de Soutomaior, adaptámola un pouco para os rapaces, e que é mellor que polas letras galegas, pois representar a danza, que quede grabada, todos se xuntan uns con outros, viven un pouco de música galega que lles fai moita falta, escoitan falar un pouco de idioma galego, e así estamos. Eu estuve en algún centro, xa estive o ano pasado, de feito, porque moitas dos profes xa me coñecen, pero esta vez funcionou, eu lle ensinei directamente aos profes, e os profes se encargaron de ensinarlo a eles, que mola, porque ao final o paso de información, pois é o que ten que ser, non? Eu espallo un pouco o que sei, e despois eles se encargan de adaptalo realmente ao seu alumnado, que son os que saben. Están super metidos no rollo, que xa me sorprendeu onte que estivemos cos de primaria na Plaza Maior, están super motivadas, teñen moitas ganas, queren que sala ben, entón, pois polo menos é unha semana na que van vivir algo diferente e aparte con ganas, que iso é o que mola un pouco.
Imos facer unha pausiña e de seguido voltamos con máis xornal escolar.